Ola, son Oriana Méndez e quero enviar un saúdo afectuoso, agarimoso para todas as persoas que conformades a Federación Olívica de Nais e Pais, porque entre vós, entre as vosas mans, está tamén, de alguna maneira, un futuro de vida e de esperanza para a nosa lingua na cidade de Vigo. Como sabemos, no 17 de maio, o noso pobo, Galicia, celebra o Día das Letras Galegas. Un día que, de alguna maneira, xa é, penso eu, como un día nacional para o noso país, como tamén o é o 25 de xullo. Pero non debemos esquecer que o 17 de maio tamén é o Día Internacional contra a Homofobia e a Transfobia. De maneira que nos encontramos, penso, ante unha data na que debemos reivindicar a diversidade en todas as súas formas, en todas as súas dimensións, a diversidade cultural, lingüística e sexual tamén. Como sabemos, neste 17 de maio, dedicámoslle o Día das Letras Galegas a unha muller, a unha poeta, que quixo ser viguesa por elección, podemos dicir. Ela é Xela Arias e cuns versos que ela dedica ao seu fillo no seu libro Darío a diario, quero despedirme. Nada que ver coa posesión, non te posúo nin quero. Cóidote, ámote e manteño a esperanza de aprenderche a te posuires. Un saúdo